Este sábado cumpliéronse 3.950 días de Carlos Mouriño como presidente do Celta. A partir deste de o sábado, Mouriño é o presidente máis longevo na historia do clube, superando o seu predecesor, Horacio Gómez, que se mantuvo durante 3.949 días no cargo de presidente. Casi 11 anos da chegada de Carlos Mouriño ao Celta e moitas cousas cambiaron desde entón, moitísimas cousas cambiaron. O Celta viviu momentos baixos en un principio e agora estamos vivindo un bon momento. Durante estos 11 anos, durante estos casi 11 anos, Carlos Mouriño coleccionou detractores e admiradores case a partes iguais e produxos un pequeno balanceo en función dos resultados deportivos. É dicir, nos primeiros anos, cando os resultados deportivos non eran os que a xente quería, pois os detractores tiñan máis voz ou máis volume, digamos, nas súas queixas que os admiradores, e conforme os resultados foron mellorando, os admiradores foron aumentando, facendo casi invisibles os seus detractores, que seguían aí e que seguía tendo, incluso nos mellores momentos. Esta tempada houve un factor que cambiou, pero houve un factor o marxe dos resultados deportivos, que foi esa posible venta do clube da que se falou dende o mes de outubro aproximadamente, setembro-outubro, sobre todo esos meses foron outubro-novembro, meses moi intensos de rumoroloxía sobre unha posible venta a un conglomerado de empresas chino, que finalmente o propio Mouriño recoñeceu que houve unha oferta, 93 millóns de euros, e que rexeitou, de momento rexeitouna. Veremos que sucederá no futuro, porque, non nos olvidemos que acaba de cumplir 74 anos e o seu futuro no clube, evidentemente, por unha cuestión lóxica, pois non será posiblemente moi longo, non? É dicir, xa leva 11 anos, eu creo que xa unha etapa pois máis que suficiente, digamos, para estar o cargo dun clube especialmente o nivel de implicación que ten Carlos Mouriño, non? Porque o primeiro en chegar á Praza de España e o último en marcharse casi todos os días, cando non está aí, pois está facendo outras xestións en outros lugares. Por tanto, a súa implicación co clube é moi grande e lóxicamente ten un desgaste que é evidente, que se nota máis no seu rostro desde a súa chegada ata agora, non? É innegable, non? O seu paso polo Celta tuvo varias etapas, a súa estadía no Celta. O primeiro ano chegou co equipo en UEFA. O equipo perdeu a David Silva porque regresaba o Valencia tras a cesión que tuvo, na que estuvo aquí un ano. E tamén perdía a Sergio, aquel defensa central, non renovou o contrato, non alcanzou un acordo na época de Horacio Gómez. Recordemos que se marchou un poquinho mal, incluso non estuvo na festa de celebración da UEFA en maio de 2006, xa anticipando que non iba a continuar. O Celta, con Mouriño ao frente, pois decidiu fichar a Nené, que viña do Alavés, para sustituir a David Silva, un xogador máis ou menos similar en canto a posición no campo. Tamén fichou a Pablo García e fichou a Gabriel Tamás, aquel xogador rumano que despois teria bastantes problemas co alcohol, na época rumana. Sigue xogando todavía o fútbol Gabriel Tamás. En principio o equipo melloraba con respecto ao ano anterior. É verdade que David Silva era un xogador moi importante, pero en principio o equipo melloraba. Sin embargo, o rendemento desde as primeiras horas non foi o mesmo. Na UEFA tampouco estuvo moi ben e ao final o equipo acabou con Stoikov no banquillo, que foi ese tipo de decisións que veñen tras tomar unha mala decisión, ven unha decisión peor para intentar arranxar a primeira, que foi en este caso a de poner a Stoikov no banquillo, que non foi capaz de salvalo, e ainda ve unha decisión peor, que foi a de mantelo para a temporada seguinte, pensando que tal vez en segunda división fose un entrenador axeitado. A partir de se tomaron unha serie de decisións malas que precipitaron a caída do clube a lei concursal, sendo, eso sí, o principal culpable Horacio Gómez por toda a débeda que tiña acumulada, pero tamén Carlos Mouriño nos seus dous anos ao frente do clube tamén aportou o seu. 2008 é un ano crucial, mes de xuño de 2008 é un ano crucial na estancia de Carlos Mouriño no Celta. En ese mes decídese presentar de forma voluntaria o concurso de acreedores e chega Antonio Chaves á dirección xeral. A chegada de Antonio Chaves foi unha das mellores decisións, baixo o meu punto de vista, de Carlos Mouriño, porque conseguiu en moitos aspectos
homoxeneizar decisións e ter, digamos, un plan. E, por suposto, o concurso de acreedores foi outra gran decisión de Carlos Mourinho, que ademais foi levado de forma brillante. É dicir, o clube saiu pola porta grande deste proceso, e non é fácil, porque a maioría dos clubes pois acaban por este proceso, non é que sempre acaben ben, especialmente se o que presenta o concurso de acreedores foi o que o creou, o que o provocou, non? Neste caso non era así, e por tanto pois todas as facilidades para os administradores concursais, que quedaron encantados, e a verdade é que o concurso saiu moi ben, conseguiu 85% da deuda con entidades privadas, que está moi ben en un proceso concursal. Claro, aí viñeron épocas moi malas, porque o Celta non tiña un duro. O Celta non tiña un duro, e obviamente pois iso obrigáballe a ter que traspasar xogadores, en moitos casos xogadores da canteira, co doloroso que é iso. Recordemos José Lu, Denis Suárez, Rodrigo, incluso, que estaba no xuvenil, e tan siquiera chegou o Celta B, se tuvo que traspasalo antes. E houve que tomar unha serie de decisións dolorosas. Pepe Murcia foi o que empezou en 2008 como adestrador, non acabou de funcionar. O Celta iba a ser cabeza a segunda B, veu Eusebio. Eusebio foi unha bendición para o Celta. Conseguiu salvar o Celta a trancas e a barrancas, con aquel partido famoso contra o Alavés, no que Iago Aspas evitou que nas dúas últimas xornadas o Celta estivese en perigo. E Eusebio continuou, seguiu sacando xogadores, non só José Lu, Iago Aspas, sacou o Gomallo, bueno, tamén o clube puxo da súa parte, porque a moitos facía de fichar o primeiro equipo, pero foron moitos os xogadores que Eusebio sacou para da canteira, sacou para o primeiro equipo, que serían a base do equipo que conseguiría o ascenso en 2012, porque aí houve unha transformación do Celta. Xa unha vez que pasou a época máis gorda do que o proceso concursal, o Celta empezou a dispoñer de algo de diñeiro e puido reforzarse en 2010, xusto despois de non renovarlle a Eusebio Sacristán, con David Rodríguez, polo que pagou 400.000 euros, que daquela, bueno, era un exceso tremendo, porque recordemos que o Celta non tiña un euro, ningún duro, non tiña nada, ningún tipo de moneda. Conseguiu, sacou 400.000 euros para fechar a David Rodríguez, que estuvera cedido 2 anos antes, era un bo resultado. E tamén trouxe a De Lucas e Joan Tomás no banquillo Paco Herrera. O primeiro ano, pois, recordade, foi aquel ano do playoff en Granada de infausto recordo, pero que, sin embargo, serviu para, sobre todo, unha comunión entre a afición e a plantilla, que empezou precisamente en ese partido, en ese triste partido de Granada, que eu creo que foi a xénese do que ahora mismo, ou do que foi durante uns anos, a relación entre a bancada e o clube, non? E o equipo, mellor dito. Paco Herrera a primeira non conseguiu, sí que o conseguiu a segunda. Outro ano no que volveron a facerse boas incorporacións. Xa estaba Miguel Torrecilla como director deportivo, tamén outra gran decisión de Carlos Mourinho, de quen decidir atraelo. Chegaron Mario Bermejo, chegou Nacho Insa, chegaron Fabián Orellana, por suposto. Chegaron unha serie de xogadores que melloraron o nivel, e ademais os chavales da canteira, que xa levaban pois un par de anos, 3 anos no primeiro equipo, estaban moito máis maduros, moito máis formados, e eran xogadores que aportaban verdadeiramente. Foi o ano da explosión de Iago Aspas, con 23 goles en segunda división, temporada en absoluto de Iago Aspas, e o Celta regresaba a primeira división e facía, ademais, unha situación extraordinaria, porque apenas tiña débeda co aumento de ingresos por televisión. Por o feito de estar en primeira división, o Celta garantizábase ir pagando os prazos que tiña da débeda concursal, e a súa vez poder reforzarse con xogadores. E en ese momento a xestión da plantilla foi moi boa por parte do clube. Ficháronse xogadores como Augusto Fernández, Crondelli, xogadores que iban a dar un rendemento inmediato e que non foron moi caros, pola maneira na que, bueno, Crondelli porque xa era un, digamos, relativamente veterano, e Augusto porque se comprou un porcentaxe, unha parte do seu pase, para así poder traer ese xogador, non? E a partir de aí, bueno, a historia que todos coñecedes, con Paco Herrera o primeiro ano pois non acabou de ir a cousa ben, houve que traer a Abel Resino, e despois chegou Luis Enrique, e despois de Luis Enrique Berizzo, e os fichaxes que se foron facendo, sempre buscando xogadores de un perfil baixo, xogadores normalmente desconhecidos para o gran público, non? Radoya, Bongonda, Daniel Vaz,
xogadores que no, na maioría dos casos pois non se coñecían moito e que, sin embargo, pois empezaron a dar un rendemento bastante rápido e bueno, incluso repatriar a xogadores como Nolito, non, que estaba un pouco perdido no Benfica e que quizás con dúbidas sobre o seu rendemento, bueno, chegou aquí e fixo extraordinariamente ben, non? Aquel equipo de Luis Enrique foi pues, tamén o xermen deste equipo de Berizzo, que bueno, evidentemente chegou con, bueno, pues, con un formato diferente de fútbol. Ten certas similitudes no que ao fondo, pero en a forma, pero hai matices moi importantes, sobre todo a nivel defensivo e incluso na maneira de atacar, que bueno, non ten nada que ver un co outro, lógicamente. As decisións deportivas evidentemente foron de menos a máis claramente, é dicir, o clube desde que chegou Mourinho mellorou moito a nivel deportivo, a nivel de decisións deportivas, de toma de decisións deportivas. A nivel económico, por suposto que mellorou, pero bueno, ninguén é perfecto, Mourinho tampouco é. E hai moitas cousas que Mourinho debe mellorar. Unha relación co afeccionado co Seareiro, que cada vez peor. Estamos vendo pois detalles lamentables, bueno, ahora mismo vimos nos partidos de Europa League donde chamaban as abonados para decir ya 3 días ou 4 do partido que non iban a poder dispoñer do seu abono habitual e que rápidamente foran polas oficinas porque senón se quedarían sin un sitio decente, ¿no? Todo eso cando podían arranxalo antes podía saberse bastante, es decir, podían o aficionado podía saber antes esa situación e bueno, pues encontrar unha solución, ¿no? Como eso, pues moitos casos nos que non está tratando ben a afección ou está deixando de lado un poquinho ese detalle tan importante, ¿no? E despois nos últimos meses, evidentemente, a súa obsesión con mercar balaídos coa Cidade Deportiva, que bueno, unha obsesión que vende atrás. A Cidade Deportiva evidentemente moi necesaria, eu creo que aí ten que chegar a un acordo con Caballero, pero de balaídos, baixo o meu punto de vista, é un poquinho exagerado e sobreactuado. Eu creo que non é tan necesario para o Celta ter o estadio en propiedade, ou polo menos para mí obtusamente non vexo que sexa tan urxente. A Cidade Deportiva sí, e por suposto, pois a Cidade Deportiva se quere engadir ou quere anexarlle un centro comercial ou tendas ou que el vexa que pode ser bo para o futuro do club, perfecto. Pero eu creo que o estadio, bueno, o estadio da cidade debe seguir sendo a cidade e esa teima debe deixar a Mourinho porque non lle vai conducir a nada positivo. Bueno, intentei porque se me está indo o tempo e tampouco quero que isto se faga eterno. É moi difícil resumir en este escaso tempo que podemos ter a trayectoria de Mourinho sin deixar imprecisións. É dicir, é prácticamente imposible porque é moi moi denso. Pero bueno, tampouco queremos aburrir, tratamos de facer un resumen o máis liviano posible. A día de hoxe ten detractores e admiradores, seguramente tú que me estás vendo agora pois estarás en unha das dúas dos dous bandos, ou mellor estás simplemente no bando de dos celtistas que simplemente queren o mellor po equipo e que dá un pouco igual esa teima entre mouriñistas e antimouriñistas, que particularmente a min tamén me aburre bastante. O mellor é que tome decisións boas que sirvan para o Celta, pero sobre todo que non que trate ben o aficionado e sobre todo que non nos minta. Eso é moi importante, que sexa sinceiro, e eu creo que todos podemos aceptar e entender as súas decisións, sexan cales sexan, en calquer tipo de apartado, en todos os tipos de apartado, non só no que incumbe a venta do clube. Pois nada máis por hoxe. Vamos a ver canto que foi lle queda a Mourinho. Eu vexo con ganas e con ánimo, pero hai que ver as circunstancias como veñen tamén, porque eso dependerá un poquinho das súas decisións. Sin máis, pedirvos unha vez máis que vos subscribades, que des a me gusta se vos gusta isto, e sobre todo, sed moi felices.